mellorar e favorecer a normalización da lingua galega en todos os eidos da vida, e para que deste xeito a sociedade perciba que queremos camiñar de forma seria do estigma a estima en relación coa lingua galega. Por tanto, esta iniciativa conta co apoio da Alternativa Galega de Esquerda. Agardemos que tamén co apoio do grupo mayoritario. Moitas gracias.